Bo día outra vez. Sigo sentada aquí agora para presentar a Brais Lamela, un escritor de Vilalba, onde viviu ata que marchou para Italia a estudiar bacharelato. Formouse en literatura comparada e historia nas universidades de Cambridge e Brown. Obtivo os premios literarios Minerva, Ansel Casal e Xuventude Crea. Posteriormente, iniciou o seu doutorado en literatura na Universidade de Yale, onde tamén ensina. Hoxe está aquí porque escribiu Ninguén queda. Premio da Crítica en Lingua Galega 2022 e Premio El Ojo Crítico 2023. Cando comenzamos a organizar estas xornadas, o primeiro nome que nos veu á cabeza para esta conferencia foi o seu. Porque a súa novela fala da memoria rural, da memoria dunha muller que perde o seu lugar no mundo. Ernes, unha parroquia no límite leste de Galicia, en Negueira de Muñiz, que quedou illada pola construción do encoro de Salime, e en parte asolagada. Fala entón das perdas, dos que marchan, pero tamén dos que volven, do arraigo, porque fala de Ernes, pero tamén de Nova York, dos novos e das vellas. Finalmente, fala de nós, de como nos habitan todos os lugares nos que vivimos. Para min é un placer presentar a Brais porque o seu libro pasa polo río Navia e porque parte da miña biografía está pegada ás súas ribeiras e tamén a outro encoro proxectado augas en riba de Ernes, aínda que este, afortunadamente, non se chegou a construir. E porque pasa polos arquivos e polos documentos, onde se agocha unha memoria asolagada pola presión do tempo, do esquecemento, do po, onde habitan moitas vidas. A través da súa conferencia, Restos e rastros, os arquivos na ficción, imos saber máis de él, do seu traballo, e seguro que tamén de nós. Moitas grazas por estar aquí, cando queiras. Bueno, moitas grazas. Escoitaseme ben? Sí? Vale, perfecto. Bueno, antes de nada, quero dar as grazas, ¿no? Moitas grazas á Asociación de Profesionais dos Arquivos, Bibliotecas, Museos e Centros de Documentación de Galiza e á Fundación Olga Gallego por organizar estas xornadas. E especialmente, pois, moitas grazas a Olimpia pola presentación e por convidarme a preparar unhas palabriñas para abrir este encontro. Faime moita ilusión estar aquí, de volta en Lugo e no vello cárcere, onde sempre me sinto moi cómodo. Eu, últimamente, para estas cousas, prefiro falar que ler, pero acabo de chegar de Nova York e estou con bastante jet lag, así que temía ser excesivamente incoherente, así que preparei un texto breve para ler agora. Entón, para abrir estas xornadas, eu pensei que se cadra o mellor que podía facer era tratar de establecer un diálogo entre o mundo da creación literaria e o traballo que, tal e como eu vexo, se fai desde as institucións para preservar a memoria rural, como estas que representa o BAMAD, os arquivos, as bibliotecas e os museos, sempre desde a perspectiva de alguén que escribe ficción. Vou partir, de feito, da miña experiencia ao escribir Ninguén queda, porque esta foi unha cuestión na que pensaba mentras escribía o libro, pero tamén quero ir máis alá e reflexionar sobre outras obras literarias que dialogan coas institucións da memoria rural, é dicir, obras que suceden na intersección de ambos mundos e que serviron tamén de inspiración. Por exemplo, os poemas documentais de Luz Pichel ou Emilio Araúxo ou as crónicas que a poeta Olga Novo escribiu para a revista Luces, onde a autora parte de arquivos e papéis familiares para trazar a historia universal de Vilarmao. O que quero propoñer é que existe unha simbiose entre estas esferas do coñecemento, entre o mundo da creación literaria e o da memoria documental. Sen as institucións de memoria, as creacións literarias sobre o mundo rural poden facilmente recorrer a eses estereotipos involuntarios os que é tan dada a nosa imaginación, os dunha Galicia rural arcaica, eterna, impermeable ao tempo. Por outra parte, penso que tamén a creación literaria, coa súa forma particular de actuar sobre o mundo, ten algo que ofrecerlle á xente que se dedica profesionalmente a estas cuestións. Interésame pensar, de feito, na literatura como a súa propia institución de memoria, unha que ten certos xeitos que lle son propios. Un vehículo de preservación, sí, mas tamén unha forma de recrear e reimaxinar pasados e futuros posibles.
Entón, eu quero empezar por esta idea, non? A da literatura como institución de memoria. Cando escribía Ninguén queda, tiña moito na cabeza unha serie de obras pouco coñecidas, pero que para min eran importantes. Novelas sociais dos anos 50 e 60, que serviron moitas veces como un contracanon do desarrollismo franquista. Nun momento de censura e restringido debate público, obras literarias como El río, de Ana María Matute, ou Central Eléctrica, de Jesús López Pacheco, serviron como formas de preservar a memoria das vilas que foron anegadas polos encoros, e tamén como arquivos de resistencia, da resistencia que houbo contra estes macroproxectos do poder estatal. No caso galego, e xa no ano 1976, temos Morrer en Castrelo de Miño, de Xosé Fernández Ferreiro, un libro que abre cunha listaxe de topónimos de lugares anegados pola construción do encoro de Castrelo, Vello, Montefurado, Ponte dos Mortos, pronunciando os seus nomes case como quen lé un responso e denunciando a súa desaparición baixo a nomenclatura unificadora do kilovatio hora. Por suposto, esta tradición vai moito máis alá. En certa forma, eu penso que poderíamos pensar na literatura galega, en xeral, como un testemunho e arquivo da paisaxe resistente e transformada polo capital, desde as oracións toponímicas de Uxío Noboneira ata as églogas comunais de Rosalía de Castro. De feito, aínda que moitas veces usamos a palabra testemuñal case de xeito pexorativo en literatura, como se o deber documental entorpecese o voo literario, eu diría que en moitas ocasións as obras máis vanguardistas da literatura galega son precisamente exercicios que poderíamos chamar testemuñais, formas de rexistro, reivindicación e denuncia fortemente ancorados no mundo rural e que dan lugar a proxectos literarios radicalmente contemporáneos. Entón, toda esta tradición, este verdadeiro magma literario galego, está no corazón de Ninguén queda, pero eu tamén estaba influenciado ao escribilo por experimentos de outras latitudes. En concreto, por libros que non soamente serven como exercicios de memoria, senón que explícitamente usan documentos de arquivo, citas alleas ou fontes orais como parte da súa construción. Nos Estados Unidos hai unha tradición moi profunda sobre estas cuestións. Están, por exemplo, os libros de poesía documental, como o Libro dos Mortos, de Muriel Rukeyser, unha obra que utiliza documentos administrativos, fotografías e fontes orais para contar a traxedia do túnel de Hawks Next, onde máis de 800 obreiros afroamericanos morreron pola neglixencia dunha compañía estadounidense. Na narrativa, ademais da estela longuísima do escritor alemán Sebald, temos o caso de novelas recentes, como Nadie me verá llorar, de Cristina Rivera Garza, ou Desierto sonoro, de Valeria Luiselli, escritas por autoras mexicanas que residen nos Estados Unidos e que están armadas en parte con documentos de arquivo aos que se lles dá unha nova vida na ficción. Estas son obras que van máis alá de usar os arquivos como fontes de documentación. Non se trata aquí de informarse para perfilar mellor un mal chamado contexto. Mais ben, o uso de documentos reais como parte do tecido destas novelas serve, en primeiro lugar, para cuestionar as barreiras difusas entre ficción e realidade. Pero tamén, e isto pareceme aínda máis importante, estas obras literarias usan a imaginación literaria para darlle forma àquilo que se albisca nos arquivos, expandir as posibilidades do que é posible contar. No caso de Ninguén queda, quixen inspirarme nestas tradicións. No libro, intercaladas coa voz en primeira persoa dun narrador de hoxe, aparecen fragmentos de entrevistas gravadas, citas de documentos de arquivo, textos escritos por outros. Ninguén queda trata, en certa medida, dos asentamentos coloniais ou pueblos de colonización que a ditadura franquista deseñou para a Terra Chá, ocupados en parte por labregos desprazados despois da construción do encoro de Grandes de Salime. Para rexistrar a memoria deste experimento, a novela vai enfiando documentos que serven como contrapunto da ficción, ou máis ben utiliza a ficción para darlles voz a estes documentos, recreando vidas e historias posibles en base a pistas no rexistro documental. Son estes documentos que interpelan a través do tempo, que perduran, e incluso parecería que terían algo por dicir sobre a vida dun emigrante en Nova York.
No canto de ter unha estrutura definida desde o comezo, unha das cousas que fixen e ninguén queda foi deixar o proceso de escritura aberto a posibles sorpresas, documentos ou citas que ia incorporando a novela segundo me ían chegando, non como parte dun plan predeseñado, senón deixando máis ben que a propia ficción fose respondendo a estes impulsos extraliterarios. Frases que pesquei en conversas, nas propias entrevistas con colonos, referencias, por exemplo, a unha muller que expulsaran dos proxectos de colonización ou tamén a historia que me contaron sobre unha horta que se fixo nun día, foron dándolle forma á novela cando esta xa comezara a escribirse, incluídas moitas veces de xeito literal dentro dunha prosa que non ten marcas de diálogo nin emprega a consabida cursiva das citas, unha prosa impropia ou que non distingue o que é allero do que sae de sí. Se me interesaba incorporar técnicas da poesía e da narrativa documental para unha historia sobre o mundo rural galego, era en parte, penso agora, para cuestionar ese prexuízo de longa duración sobre o mundo rural como un espazo ágrafo, sen escritura, fora da historia da modernidade. Xa no século XVI se falaba dos espazos rurais do noreste da península como outras Indias, terras aborixes, carentes de escritura como os povos indígenas de América Latina. Pero igual que os homes e mulleres indígenas das Américas foron, como demostra ampliamente a investigación máis recente, participantes activos da cidade letrada, tamén son parte da historia do mundo rural da Península Ibérica unha ampla gama de prácticas documentais diversas, como ben proban estas mesmas xornadas. E, sen embargo, moitos libros de ficción escritos na estela diso que xa algúns se atreve a chamar o boom da literatura rural, especialmente aqueles que celebran o mundo rural como un viveiro eterno de identidades puras, que aínda caen involuntariamente nunha percepción arcaizante. O uso de fondos documentais permite, precisamente, matizar esas narrativas, diversificar as nosas imaginacións co toque do real. Ás veces penso que a xente que se dedica á escritura literaria ten tendencia a pensar na documentación case como se fose unha barreira, un obstáculo que lle pon trabas á liberdade da ficción. Sen embargo, eu penso que é xustamente o contrario, e que os rexistros documentais son formas de crear novas posibilidades para a ficción, introducindo historias que os nosos imaginarios, tantas veces colonizados, se resisten a contemplar. E agora quero mencionar e discutir con algo máis de detalle o exemplo dunha obra literaria galega que fai amplo uso de rexistros escritos. As crónicas que Olga Novo escribiu para a revista Luces. Nestas crónicas, escritas entre o 2018 e o 2022, baixo o título do Bosque dos cromosomas, a poeta Olga Novo escribe unha historia íntima de Vilarmao, unha biografía colectiva dos seus veciños completamente moderna e sen rastro de costumismo. No Bosque dos cromosomas, a poeta parece presentarse, igual que o fotógrafo ambulante que pasa pola súa aldea nos anos 30, como unha facedora de memoria, unha artesá da arqueoloxía emocional do pasado que se proxecta cara ao futuro. A palabra arqueoloxía é lle grata a autora. Aquí o que quero destacar é que, para escribir estas crónicas, Olga Novo non recorreu soamente á súa memoria individual, as lembranzas desa nena que medrou en Vilarmao, como por outra parte sería o xeito de moitos escritores, non? Usar a memoria propia e deixar que a imaginación cubra o resto. No canto, as crónicas de Olga Novo están inzadas de pescudas do seu eu poético, que busca e rebusca entre arquivos oficiais e papéis familiares, entre fontes orais, que escruta a memoria material conformada polos obxetos do pasado. Para contar a historia universal da pobre Clementina, por exemplo, a poeta acude a 2 portafolios que conteñen un inmenso arquivo formado por testamentos, escrituras de foro, trocos e vendas, e tamén por 40 cartas de aquén e alén mar, xiros, xustificantes de pagos de débedas, recibos de contribución, todo clasificado de maneira meticulosa ao longo de 40 anos, desde 1925 ata 1965. Velaí os rexistros mundanos que lle permiten á poeta darlle forma a unha vida. Para reconstruir e dignificar o idioma sen palabras e sen poder dun bo home, don Esteban Quiñones Nistal, Olga Novo fala coas veciñas, pero tamén acode ao arquivo do Centro Documental da Memoria Histórica. Todas as crónicas de Olga Novo, co seu inapelable alento poético,
están sostidas sobre eses restos humildes do pasado, preservados en lugares de memoria públicos e privados. Para aqueles de nós que ficamos abraiados con Cráter, un libro da autora, hai moitos anos, que nunca nos recuperamos da lectura deste libro e temos os nosos exemplares subliñados e case desfeitos polo uso, resulta especialmente emocionante ler estas crónicas. Que fermoso reencontrarse con Antonio de Chiqué, coa bisaboa descalza que pasou fame, con Neno poeta, todas esas figuras que poboaban o universo poético de Cráter, e ver agora os seus documentos de identidade, os seus testamentos, as súas cartas íntimas. Decatámonos, ao ler as crónicas, que o universo de Cráter, ese monumento da literatura galega contemporánea, non sería posible de non tender a poeta unha ponte cara a todos eses espazos diversos que terman da memoria, todas esas institucións domésticas e públicas. Ollamos para as iniciais que Manuela Fernández, a bisaboa descalza do poema, gravou na súa manta de tear, e inmediatamente pensamos no verso de Olga Novo que fala das súas maus lumpenproletarias. Case parecería, por un momento, que se compre a profecía do Evanxelio e que o verbo se fai carne. Nunha das crónicas máis fermosas de Luces, ou polo menos nunha das que a min máis me gustan, a Olga Novo escribe de forma exquisita sobre os títulos de propiedade das casas, esas escrituras guardadas en maletas de coiro ou madeira, todos eses arquivos privados, casi lexibles, que gardan vidas dentro, máis ricas e variadas, dícenos, que as das sagradas escrituras. E eu, conclúe a poeta, que non creo na propiedade, recibo con amor eses títulos, porque sei de que esforzo, de que suor, de que renuncia e de que amor proceden. Se cadra é tamén pola miña fascinación por eses documentos que as escrituras de terras collen corpo tamén cara ao final de Ninguén queda. Cando nun xesto de abnegación ou rescate se fura literalmente no mesmo corazón da terra para recuperalas. Xa dicía Walter Benjamin nas teses sobre a filosofía da historia que quen queira chegarse ao pasado deberá comportarse ao xeito dun home ou neste caso dunha muller que escarba. Toda a segunda parte de Ninguén queda, de feito, está estruturada en torno a distintas formas de creación a través dos restos, sexan obxetos ou documentos. Unha muller que apaña os fragmentos esparexidos dunha vila anegada, un narrador que arma unha novela con todo aquilo que non entra nunha tese, un pai enfermo que construe artefactos de vanguarda cos restos dun pasado labrego, que grazas á axuda de outros arma obras de arte con chapas de tractor ou cos bebedoiros das vacas, creando, polo tanto, tamén a súa propia institución de memoria, o seu museo doméstico. A figura do pai, de feito, é fundamental en Ninguén queda, pois serve como avatar da forma de creación que está no centro do libro e que quixen tamén salientar nesta conversa, unha forma de creación mediada, non autónoma, dependente, que cede ante os seus materiais. De algún xeito, Ninguén queda é unha obra sobre personaxes inmersas en obras de rebusca, de reciclaxe, de rapañota, como se houvese unha ponte entre a práctica labrega de apañar os alimentos que quedan tras a colleita, co traballo poético de armar algo con aquilo que permanece tras as grandes segas da historia. A poética dos restos está no corazón da novela, e sempre pensei en Ninguén queda como unha novela armada mediante un proceso de sedimentación, un libro que se vai escribindo ao ir debedando estratos, o presente, o pasado franquista, tamén un pasado aínda moi anterior. En certo momento da novela, imagínase a longa historia do espolio das montañas de Negueira de Muñiz que se remonta, nas palabras fantasiosas dun dos membros da comuna de Foxo, a explotación mineira das montañas por parte dos traballadores esclavizados na época da colonización romana. Ao final, se o xesto colonizador, que informou tamén os asentamentos franquistas, o termo pueblo de colonización non é inocente, mitifica unha creación desde cero. O meu propósito era idear un libro que partise máis ben da sedimentación lenta, como os deltas dos ríos derruídos polos encoros. Daquela, entón, a literatura. Paréceme que canto máis fortes sexan as institucións da memoria, canto máis diversos sexan os seus xeitos, máis ricas serán tamén as narrativas que facemos sobre o mundo rural. Celébranse nestas xornadas proxectos de digitalización de fontes orais, rexistros fotográficos comentados a viva voz polas veciñas de San Sadurniño, arquivos provinciais,
museos etnolóxicos, clubs de lectura, festivais que son en sí mesmos formas de produción de novos xeitos de existir no rural, proxectos que fan maxia moitas veces con recursos escasos para preservar e divulgar unha memoria non vencellada ao poder. E canto máis lonxe chegan esas institucións, canto máis ampliamente definamos a palabra institución e máis nos acheguemos a aspectos da existencia que antes non se consideraban dignos de permanencia, máis ricas e variadas serán tamén as nosas narrativas sobre o pasado e sobre o futuro, máis libres serán as nosas imaginacións. Sería bo, e isto é algo que eu penso, que a xente que escribe literatura se achegase máis ás voces que se gardan nestes espazos, que renovase os seus métodos e as historias que contan, tanto como as institucións de memoria xa renovan os seus. Bueno, neste momento, despois de rematar Ninguén Queda, estou traballando cun novo proxecto narrativo que afonda un pouco nestas cuestións. Non falarei moito disto porque comparto a superstición de que un non debe falar das cousas ata que están rematadas, pero decir simplemente que o concibo como a segunda parte dunha serie de 3 libros que comeza con Ninguén Queda e que constitúe en certo xeito unha reflexión sobre a cuestión colonial pero ollada dende o caso galego. A novela versa sobre un grupo de asentamentos agrarios construídos en América Latina a principios do século XX, e máis en concreto sobre Nueva Galicia, o proxecto dun fidalgo galego que, nun contexto marcado pola axitación social do agrarismo, deseña unha colonia agraria nas terras tropicais do Alto Paraná, que funda, iso é, unha frustrada utopía reaccionaria, desprazando a poboacións indígenas locais. Este proxecto, para o que consultei este verán arquivos rurais en Argentina e Paraguai, inclúe fotografías, cartas persoais e mesmo planos das parcelas da colonia. Ademais, este é un proxecto que, penso que máis que Ninguén Queda, trata de rexistrar algo do que poderíamos chamar a estética dos arquivos. Iso é unha estética do incompleto. Borranchos, documentos ausentes, anotacións á marxe, voces estudadamente silenciadas. E se a literatura, ou polo menos unha forma específica de literatura, se pode nutrir do traballo que se fai dende estas institucións, penso que tamén dende estas institucións é importante considerar o literario. A literatura ten unha forma particular de facer que circulen narrativas que doutro xeito permanecerían ocultas, e tamén pode crear novas olladas sobre mundos que críamos xa ben coñecidos e, polo tanto, incapaces de sorprendernos. As institucións de memoria, igual que os libros, non custodian unha historia fixa, senón que gardan respostas a preguntas que aínda non nos facemos. Neste sentido, non son simplemente formas de preservar o pasado, senón tamén máquinas para construir futuros aínda por chegar. Volvo a Olga Novo, xa para ir concluindo con palabras prestadas. Para lermos a nosa paisaxe, escribe Olga, compre aprender un alfabeto emocional que non se ensina nas escolas. Signos complexos producidos pola memoria colectiva, espazos saturados de significados comunais, longos silencios que pronuncian apenas o recordo dun suceso, restos fragmentarios de vidas en dereito á historia, á palabra, e, polo tanto, ágrafas ou en abandono como ruínas. Iso di Olga, e eu engado, sí, mais xa non tanto en abandono, cando menos tendo en conta estas xornadas, cando menos tendo en conta o traballo que fai moita xente que está aquí, non completamente en ruínas. Porque hai moitos mundos sostidos por pequenos atlas, e aquí hai moitos atlas que sosteñen moitos mundos. Moitas grazas por ese traballo indispensable. E que sigamos, e remato xa esta conferencia coa última liña de Ninguén Queda, armando cousas entre os restos. Moitas grazas. Moitísimas grazas, Brais. Bueno, non sei, a min encantoume, estou desexando vela por escrito para leela con máis calma e máis detenimiento. Para min, bueno, foi un gusto escoitarte, falar do noso traballo dende outro enfoque, porque ás veces os profesionais perdemos un pouco tamén a perspectiva, só temos un enfoque, digamos, ríxido. A min encántame oír falar
dende esa outra perspectiva, eu que profesionalmente digo que os documentos, os profesionais estudamos o seu valor, sempre nos queda pendente analizar outros valores que teñen os documentos. Eu sempre falo de que ten un valor emocional, non? Que ese temos que telo en conta tamén cando traballamos sobre eles e cando decidimos se ese documento ten un interese para o futuro. Entón, vos, dentro da literatura, seguramente nos podedes axudar. Ti, vamos, con ninguén queda, e Olga Novo con ese que tamén traballa directamente cos documentos, a min, bueno, encántame, e nada, moitas gracias. Non sei se alguén quere aproveitar, facer algunha pregunta, ou quedamos todos tan, digamos, estasiados que non sei. Alguén ten algunha pregunta? Bueno, creo que nos queda eso, que estamos desexando que este por escrito e poder pensar máis sobre ela.